Buenas tardes a todos y a todas. Comenzamos este pleno del 9 de abril con la aprobación del acta de la sesión del 26 de marzo del 2025. Partido Popular, A favor. Partido A favor. Socialista, A favor. Bloque Nacionalista Gallego, A favor. por Viveiro, A favor. aprobado. En el punto 2, cambio de titularidade ou renovacións de concesión do cemiterio municipal. Non sei se hai algún problema en la comisión, creo que se dictaminó por unanimidad. ¿Sí? En el punto 3, expediente de investigación vial a Parrela Cantarrana. Creo que también en la comisión se dictaminó por unanimidad. No sé si hay algo que comentar. ¿No? ¿Todos a favor? En el 4, expediente de investigación vial en Misericordia. ¿A favor? Todos. El 5, expediente de investigación vial San Pedro Pedrouzos. ¿También a favor? A favor. A favor. El punto 6, proposta de modificación do regulamento do servicio de axuda no fogar. Resultando que, debido a que a Mesa de Contratación Municipal do 11 de setembro de 2024 realizou a proposta de adxudicación do contrato denominado Servicio de Axuda no Fogar nas modalidades de libre concurrencia e dependencia do Concello de Viveiro, a empresa Idades, polo prazo de 2 anos, coa posibilidade de prórroga por 2 anos máis e polo prezo unitario por hora de 20,19 euros IBI non incluído, e visto o procedimento de contratación exposto anteriormente, enténdese que a disposición adicional cuarta do regulamento do Servizo de Axuda no Fogar do Concello de Viveiro, na que se establece o prezo único no seu artigo 4º, no punto relativo á participación das persoas usuarias no réxime de axuda no fogar, en réxime de libre concurrencia, non se adapta ao prezo do contrato axudicado no procedimento de contratación referenciado, polo que se entende que debe procederse á modificación do regulamento en orde a adaptar a cuantía do prezo público establecido no actual regulamento ao prezo do contrato axudicado na data 11 de setembro de 2024 pola Mesa de Contratación. Agora antes pagábase a 16,04 euros e agora a 20,19. Logo hai que facer unha actualización en base ao EPREN, do que pagan cada un proporcionalmente cada usuario. E por iso que propoñemos aprobar provisionalmente a modificación desta disposición adicional cuarta do regulamento do Servicio de Axuda no Fogar no Concello de Viveiro, no seu artigo 4, no punto relativo á participación das persoas usuarias no servizo de axuda no fogar en réxime de libre concurrencia e segundo publicar no Boletín Oficial da Provincia o acordo adoptado e demais trámites que sexan de aplicación entrando en vigor a partir da publicación íntegra no BOP da aprobación definitiva. Así o propoñemos o Pleno. Partido Socialista. Sí, como apuntamos antes de nada, boas tardes a todos e todas. Tal como apuntamos na propia comisión co efecto, pois estamos de acordo porque é unha cousa que ten que ser porque sí. Lóxicamente o anterior documento estaba en este caso ligado á anterior licitación e lógicamente tal. De feito, o único que cambia, como ben vostede indica, é o tema do precio, non máis, porque o resto dos cálculos do IPREM para o que ten que pagar cada usuario pois, é o mismo que estaba na anterior normativa, con lo cual nós non temos nada que obxetar. Vamos votar a favor. Bloque Nacionalista Galego. A favor. Por Viveiro. A favor. A favor. Logo, nos a favor, evidentemente, por unanimidade. Logo, Mariluz. No punto 7,
proposta de modificación puntual da relación de postos de traballo. A relación de postos de traballo é un instrumento técnico de ordenación do persoal e de racionalización das estruturas administrativas de acordo coas necesidades dos servizos, mediante a que se determinan as necesidades de persoal, se definen os requisitos exixidos para o desempeño dos postos e se clasifica cada un deles, determinando as retribucións correspondentes aos mesmos atendendo ao seu contido. Resultando que no presente expediente de modificación puntual da RPT consta o documento de adenda de modificación puntual coa xustificación e fundamentación de cada unha das modificacións puntuais que se formulan e recollendo as funcións, clasificación, provisións e demais requisitos para cada un dos postos de nova creación, así como a identificación e xustificación das modificacións puntuais propostas ao respecto de postos xa existentes, xustificando que se trata de modificacións de escasa entidade que non influen nas condicións retributivas dos postos afectados e resultando que constan no expediente os correspondientes informes previos e a documentación xustificativa da negociación sindical previa, se propón aprobar inicialmente a modificación puntual da relación de postos de traballo do Concello de Viveiro, conforme o documento de adenda de modificación puntual obrante no expediente, con data marzo 2025, e expoñer ao público este acordo durante o prazo de 20 días hábiles a contar dende o seguinte ao de publicación do correspondente anuncio no Boletín Oficial da provincia, durante os cales os interesados poderán examinar e presentar reclamacións ante o Pleno, a tenor do disposto no artigo 202 da Lei 2/2015 de Emprego Público de Galicia. A aprobación provisional elevarase definitiva se durante o citado prazo non se presentaron reclamacións. En caso contrario, deberá ser obxecto de aprobación definitiva polo Pleno, previa resolución das reclamacións suxerentes ou alegacións presentadas. Unha vez aprobada a modificación puntual da relación de postos de traballo no prazo de 30 días, remitirase copia á Administración do Estado e á da Comunidade Autónoma de Galicia. A modificación puntual da relación de postos de traballo publicarase íntegramente no Boletín Oficial da provincia. As modificacións que se propoñen son as seguintes: consideración da creación dun posto de limpiador-limpiadora do CEI de Celeiro con efectos dunha sentencia xudicial. A creación dun posto de psicólogo-psicólogo do CIM, provista esta por unha subvención da Xunta de Galicia ata agora. Modificación puntual das funcións específicas do posto de técnica de contratación. A modificación puntual das funcións específicas singulares dos postos de oficial primeira, obras e conductor e a creación dun posto de xefe da Policía Local. Partido Socialista. Hola, boas tardes a todos e a todas. Bueno, pois, dende o Partido Socialista imos a votar a favor, primeiramente, porque hai 4 meses aproximadamente, pois levamos ao Pleno, o anterior equipo de goberno, a través dunha proposta da Alcaldía, a modificación de RPT, prácticamente toda a modificación vai tal cual. De feito, a proposta da alcaldesa é a mesma proposta que facía eu anteriormente como alcaldesa, o que cambia é o nome nada máis. Digo que vamos a votar a favor. A polémica daquele entonces era coa creación dunha plaza da Policía Local, porque entendíamos que había que resolver o problema da Policía Local. Desgraciadamente non se pudo levar a cabo, por tanto, non se pudo tramitar esta modificación porque Partido Popular e Por Viveiro votaron en contra. Votaron en contra alegando, primeiro, que a creación dunha plaza de inspector xefe, que, bueno, agora chamase xefe da Policía Local, pero é o mesmo, ten as mesmas funcións e a mesma categoría, decían que supoñía un gasto para o Concello, cando, bueno, simplemente era crear o posto na RPT e a plaza sacaríase cando verá consignación. Tamén alegaban no seu momento tanto o Partido Popular, daquela voceira e a señora alcaldesa, decía que non se lle daba acceso ao expediente, que era un expediente paralelo de investigación que se estaba a tramitar con respecto á Policía Local, que non se lle podía dar porque a Lei de Protección de Datos así o decías, según pois tamén o informe da Secretaría Municipal. E tamén alegaban que non había o informe de intervención que consideraban
que tiña que haber o informe de intervención, que agora tampouco vai. Por tanto, antes non se votou, non se levou a cabo porque Partido Popular e por Viveiro non votaron en contra. Agora vaise levar a cabo porque o Partido Socialista vai a votar a favor. O que queremos saber é ese cambio de criterio da señora alcaldesa. Antes, na oposición, rotundamente votou en contra e agora, pois, como alcaldesa, pois propón esta modificación. E, ademais, eu dixen unha frase que foi premonitoria, porque eu dixen aí, no mesmo sitio onde estabas tú, que se estiveredes no meu lugar, ibades a facer o mesmo, porque, lóxicamente, tiñamos que atender aos informes técnicos xurídicos dos técnicos municipales. Pois, 4 meses despois, que alcaldesa, eu estou na oposición, elevamos esta proposta. Pero, bueno, nos vamos a votar a favor. Bloque Nacionalista Galego. Ben, pois efectivamente a excepción da inclusión das modificacións do posto de conductor que se fai para poder dar aquelas funcións ao chofer para que poda conducir a pala que se vai a mercar coa subvención do Fondo de Compensación Ambiental é exactamente o mesmo texto, palabra a palabra, exactamente o mesmo texto. Cambia a denominación do posto do inspector xefe de Policía Local, elimina ese inspector e pos únicamente xefe da Policía Local. Hai o mesmo acordo unánime da Mesa Xeral que houbo en xaneiro, hai os mesmos informes favorables que houbo en xaneiro, hai a mesma categoría profesional para o posto de xefe da Policía Local e, consecutivamente, o mesmo salario e, en aquel entonces, houbo unha oposición por parte do Partido Popular, tamén decían que non tiñan acceso á documentación. Polo que queremos saber hoxe é que vostedes expliquen por que foi o que lles fixo cambiar de criterio para hoxe traer exactamente a mesma proposta, porque o feito de non facelo en aquel entonces, pois, sí que tivo perxudicou a veciñanza e a plantilla da Policía Local, retrasou este cambio que era moi necesario, que se podía ter feito xa en xaneiro e agora, pois, a estas alturas estamos a marzo. E faría fincapé, por favor, en que faigan unha explicación clara e concisa de por que cambian de opinión. Grazas. Por Viveiro. Ben, boa tarde a todos e todas. Con respecto a este tema dos 3 postos, nós estamos de acordo, dos 2 postos, que xa estábamos na vez anterior, non? Me refiero a psicólogo e demais. Con respecto ao tema da Policía Local, algo cambiou. Antes a única solución era fazer esta modificación en este proceso. A anterior alcaldesa cesou o xefe da Policía Local, que iso non se podía facer. Non había ningunha outra solución. Non se podía cesar ao xefe da Policía Local. Pero ao final púidose. Entón algo cambiou. E nós cambiamos a nosa opinión porque agora temos información e sabemos que isto se pode facer. Pero antes non se podía. Estuvemos un ano prácticamente con todos os traballadores, con todos os policías locais de baixa porque non se podía tomar ningunha determinación. Non se podía. De repente púidose. Entón son as cousas que tamén nos sorprenden, non? Cando se traen as cousas ao pleno. É dicir, primeiro traese sin información para os demais, co cal non podíamos tomar unha determinación, e como que era a única solución que podía haber para a Policía Local. Resulta que había outra solución, agora a Policía Local cambiou de xefe, aunque este un provisional, hai outro xefe, está a Policía Local funcionando. A pregunta que eu me faría é por que non se fixo moito antes ese cese? E houve que esperar a que estuveran casi un ano de baixa todos os policías locais e Viveiro sin policía. Esa é a pregunta que nos facemos. Gracias. Partido Popular. Sí. Bueno, me gustaría un poco aclarar las dudas que yo creo que ya quedan aclaradas en parte por lo que ha dicho Bernardo, a lo cual suscribo palabra por palabra lo que ha dicho, ¿no? También creo que cabría una reflexión, María, que igual que no estás exigiendo que cambió y amparándote en la ley de protección de datos para en aquel momento no dar explicaciones, con la misma ley de protección de datos se abre un expediente sancionador a una persona con la misma ley de protección de datos. No sé cuál es el criterio que tú utilizaste, el nivel de la ley de protección de datos de un primer momento y de un segundo momento para aplicar el expediente. Es más, no explicaste, solamente lo dijiste cuando nosotros, estudiando los expedientes que iban al pleno, vimos que iba ese expediente que hacía referencia a un procedimiento disciplinario, una persona en concreto. Tampoco entendemos, 4 meses es mucho tiempo,
Pero más tiempo es 2 años, una situación denunciada reiteradamente por parte de los policías y sin aplicar ningún protocolo para poder frenar esa situación y dejar que fuera hasta donde llegó, hasta el punto de gravedad al que llegó. Eso con el beneplácito de tus socios de gobierno, que tampoco entendieron necesario hacer nada hasta llegar al extremo al que llegamos, al triste extremo al que llegamos. Y creo que fue perjudicial para todos. Los 4 meses, está claro, ojalá se hubiera arreglado no 4 meses antes, 2 años antes, que es cuando se tenía que haber tomado medidas y frenar, creo yo, o por lo menos intervenir para tratar de cambiar eso. Partido Socialista. Sí. Bueno, yo no ceso a nadie de manera, ni nombro a nadie de manera unipersonal o unilateral. Nosotros cesamos porque había un informe de la Secretaría Municipal con una serie de informes que era necesario cesar. Y se cesaba porque ya estaba incorporado prácticamente la totalidad de la plantilla. Entonces, se cesó en el último momento porque consideré, y así se lo dije a la alcaldesa, que consideraba que el expediente lo había iniciado yo, entendía que tenía que cesarlo yo y, por tanto, acabé el expediente cesando, pero después de una serie de informes previos, porque la alcaldesa no tiene capacidad para cesar. Es decir, se hizo porque así lo dijo la Secretaría Municipal y el jefe de personal. Todo lo hicimos bajo criterio de los técnicos, como lo mismo lo estáis haciendo ahora. Y, lógicamente, nombrar al jefe de la policía local, es lógico que lo nombrara la nueva alcaldesa, porque ya está prácticamente la plantilla incorporada y yo no lo iba a nombrar cuando me iba a ir en los 2 días. No tenía sentido para nada. Este equipo de gobierno, y en este caso la alcaldesa, tomó la decisión e inició los trámites cuando hubo informe por escrito. Cuando hubo informe por escrito de que había que llevar a cabo un expediente, se hizo. Y de ahí no nos tembló el pulso, pero todo con informes previos, porque las palabras se las lleva el viento, con informes previos. Y una vez que hubo informes, no nos tembló el pulso hasta tal punto de cesar al jefe de la policía local. ¿Que es un expediente largo? Sí. ¿Que llevó 1 año y medio? Sí. ¿Por qué? Pues porque lo instruyó la Diputación de Lugo, hubo que hacer una serie de trámites y, lógicamente, lleva su tiempo. Pero en este caso, yo como alcaldesa hice todo lo que había que hacer sin temblarme el pulso, pero con informes técnicos, con respaldo. Nada más. Bloque Nacionalista Gallego. Ben, grazas. Dice por Viveiro que, claro, a día de hoxe teñen información, parece que máis información para poder decidirse. Non sei cal é, porque a do expediente é exactamente a mesma que había fai 4 meses. A mesma. Ahora, gracias a ese nomeamento, está a Policía Local funcionando. Non é certo. A Policía Local está funcionando porque os agentes están de alta, porque tiñan unha baixa médica, non porque houbera un nomeamento distinto, ou vamos a pensalo así. Por outra parte, dice o señor tenente da alcaldesa que hai que aplicar o protocolo. O protocolo non o hai. E esta persoa, cando estivo no cargo, deixou moi claro e moi evidente que era necesario redactar ese protocolo de actuación nos casos específicos nos que sexa necesario. O sea que, por favor, inicien a redacción dese protocolo porque é moi necesario. Dicen tamén que demos o beneplácito, non, que como estamos de acordo, non é certo. O BNG, dende o momento en que entrou no goberno, actuou. Recibimos a todas as persoas da Policía Local que así non lo pediron, escoitámolas e no momento en que consideramos dixemos que había que actuar e que tiña que ser ipso facto. E foi cando se empezou con todo o proceso do expediente de investigación. Polo tanto, aquí non hai beneplácito ningún a ninguén. E dá a casualidade que no momento en que se iniciou o expediente de investigación, e se non comproben as datas e os expedientes, xurdiron as baixas encadenadas do persoal da Policía Local. Polo tanto, coa mesma documentación que hai no expediente, porque temos que valorar esta proposta de modificación da relación de postos de traballo coa documentación que hai no expediente, que é exactamente a mesma que había fai 4 meses, a proposta é a mesma. E vostedes non xustificaron por que están agora mesmo avalando unha proposta da que fixeron unha oposición firme, que era un salario altísimo, que, bueno, de todo, non? E agora mesmo non se explicaron. Teñen unha oportunidade perfecta para explicalo. Por que cambian de opinión? Porque a documentación é exactamente igual. Deberían de recoñecer o traballo ben feito, non só da parte política, senón tamén dos técnicos e técnicas do Concello que moveron este expediente, que son quenes de verdade moven os papéis en este trámite en concreto. E deberían de ter agradecido o traballo xa en xaneiro. Por Viveiro. Ben, que existía un problema no seno da Policía Local, sabía o anterior goberno 2 anos antes de que se deran todos de baixa.
e non se actuou. E se ipso facto é 1 ano e medio, ipso facto é indiferido, casi. Nosotros, ca información que temos a disposición a día de hoxe, en que a documentación sea a mesma, que é certo, porque subeu calquera, vamos votar a favor neste caso. Pues bueno, vamos a explicar un poco. A ver, no es lo mismo. Claro que no es lo mismo. Vosotros habíais propuesto un inspector y un inspector jefe. Pero es que da la casualidad que aquí yo tengo en la mano, vamos, la Ley de Coordinación de Policía Local de 4/2007 del 20 de diciembre, y aquí aparecen varias categorías, las categorías del cuerpo, en función del número de habitantes. Y las categorías son de superintendente si es superior a 75.000, intendente principal si es superior a 50.000, de intendente si es superior a 25.000. La categoría de inspector principal se podrá crear si es superior a 15.000 habitantes. La categoría de inspector se podrá crear en los ayuntamientos si es mayor a 10.000 habitantes. No hay inspector jefe, se lo han inventado. Se lo han inventado, pero sí que hay jefe, ahí está equivocada, porque en el artículo 27, jefe del cuerpo de policía local, ahí aparece reflejado y es un cargo de libre designación. Y esto es lo que hemos hecho, adaptarnos a la ley. Y por eso hemos modificado siquiera el nombre que uno se inventa y otro que está recogido en la Ley de Coordinación de la Policía Local. Esa es la razón por la que la hemos modificado. Y lo otro, además, es que el inspector, si localizamos única y exclusivamente a razón de un inspector para jefe de la Policía Local, está sujeto al número de habitantes que hay en un municipio. Y a nadie se nos escapa que Viveiro, además, está decreciendo. ¿Vale? Y eso significa que a lo mejor, a lo peor, no a lo mejor, dentro de 1, 2, 3 o 4 años, si seguimos en esta tesitura, no necesitamos tener un inspector. Entonces, si no necesitamos tener un inspector, ¿cómo vamos a nombrar a un inspector como jefe de la policía local? Hay que hacer algo genérico que viene en la normativa. Y así, de esta manera, haremos lo que tenemos que hacer, que es, en definitiva, lo que tendrían que haber hecho ustedes si se hubieran fiado de la ley o la hubieran consultado. Pero es más, de aquella, como bien dice Bernardo, no teníamos documentación. Claro que no, pero yo ahora sí la tengo. Yo ahora sí la tengo. Y yo me he leído, esta tarde, ahora, sola, y me he leído ese informe del instructor y lo que proponía el instructor. Y da la casualidad que ustedes, salvo el cese, porque proponía 2 cosas, una a corto plazo y otra a medio plazo, ni siquiera le han hecho caso a lo que proponía el instructor, salvo el cese. Porque el instructor no proponía lo del inspector ni el inspector jefe. Y no voy a desvelar aquí lo que proponía el informe, ¿vale? Pero es que no lo proponía. Eso sí que lo aseguro aquí. Es que han perdido el tiempo esperando por un expediente informativo en base a esas conclusiones y ni siquiera han hecho caso de esas conclusiones. Hicimos lo que nos mandó la secretaria. No tiene la palabra. Ahora sí que no tiene la palabra. Por favor, respete. Lo que hay que hacer es leerse la ley, leerse la normativa y consultar muchas fuentes, no una sola, muchas fuentes para llegar a la verdad y para llegar a tomar las decisiones que uno, como teniente de alcalde, tomar. Y ahora me corresponde a mí y hago esto. Y la policía local se fue incorporando y está trabajando y está nombrado provisionalmente un jefe, pero no está condicionado a que sea un inspector, ni un inspector jefe, ni nada que aparezca por ahí. Eso es lo que está pasando con la policía local ahora mismo en Viveiro. Siguiente punto.
Votamos. Podemos ter un turno de alusións, por favor, un Sí, minuto. pedir yo No, también. porque no se ha aludido a nadie. Hombre, Sí, claro, a todo obvio. lo anterior, tramitación favor, del equipo de gobierno. Votamos. Non se concede un minuto para alusións? No. Que Por que conste en non? ata que non se concede un minuto para alusións, por favor. Porque non interesa. Voto. Votos a favor? Sí, por unanimidade. Proposta da Alcaldía para a revisión das tarifas aplicables aos servizos urbanos de taxi no Concello de Viveiro para o ano 2025. Vista a proposta de tarifa remitida a este Concello pola Asociación de Taxis de Viveiro, e que se axunta estudo económico xustificativo das mesmas, e tendo en conta, dende o ano 2016 non se revisaron as aplicables aos servizos urbanos de taxi no Concello de Viveiro, é polo que se xustifica a aplicación do artigo 47.2 do regulamento referenciado ao producirse unha variación nos custos que altera significativamente o equilibrio económico da actividade. Visto que os pasos a seguir para a revisión das tarifas son os seguintes: revisión por parte do Concello das tarifas que propón aplicar dentro dos seus límites territoriais a Dirección Xeral de Mobilidade, acompañadas dun estudo económico xustificativo, remitida a proposta será excluída por esta Dirección Xeral na orde do día da vindeira reunión da Comisión Especial de Transporte Público e Vehículos de Turismo do Consello Galego de Transporte. Segundo, a Comisión recadará as consideracións que xulgue pertinentes, entre as que destacan a adecuación da proposta presentada á legalidade vixente e emitirá un informe preceptivo. Terceiro, o Concello deberá proceder á remisión da proposta xunto co informe á Comisión de Prezos dependente da Dirección Xeral de Comercio co fin de adecuarse á legislación vixente en materia de prezos. Cuarto, aprobada a proposta pola Comisión de Prezos, o Concello poderá aprobar a tarifa de urbana de taxi. Polo devantito, esta Alcaldía propón ao Pleno da Corporación a adopción do seguinte acordo: propoñer como tarifas aplicables aos servizos urbanos de taxi no Concello de Viveiro as tarifas remitidas pola Asociación de Taxis de Viveiro, remitindo as mesmas á Dirección Xeral de Mobilidade, aos efectos da súa remisión de informe preceptivo. Partido Socialista. Sí, nós como xa votamos na comisión a favor, vamos a votar a favor. Bloque Nacionalista Gallego. Ben, pois outra proposta que quedou no que claro, como retrasaste os plenos, metiste moción de censura e demais, pois tamén prexudicamos ao servicio de taxi. É unha proposta que está elaborada e asinada por esta concelleira no seu momento responsable de mobilidade, está feita dende febreiro e é un copia e pega máis en este punto. Polo tanto, vamos a votar a favor. Por Viveiro. A favor. Ai, perdón. Pero intervenir isto. Perdón, la segunda. Por Viveiro. A favor. Segunda vuelta. Partido Popular. A ver, este é un trámite que non é definitivo, vai ir á Comisión de Precios, a proposta dos taxistas vai acompañada dun estudio de costes, porque facía moitos anos que non se actualizaban as tarifas, penso que é de recibo actualizalas, por lógica, porque todo sube un montón desde a última vez que se actualizaban as tarifas. E en referencia ao gran traballo de Miriam como teniente da alcaldesa, Miriam, habría que preguntarlle aos taxistas se teñen a mesma percepción tan maravillosa do teu traballo e a agilidade con que gestionaches esta subida dos prezos. Sería bon saberlo. Me parece que non teñen o mesmo criterio que a vostede. Partido Socialista. Nada, ya a votar a favor. Bloque Nacionalista Gallego. Ben, pois o que pasou, e explico con toda a verdade, é que cando registraron a documentación por parte da Asociación de Taxistas, ese arquivo quedou perdido no rexistro e non quedou ben atribuído a ningún departamento que quen tiña que informalo. E no momento en que os taxistas se puxeron en contacto comigo, esa cuestión moveuse e fíxose en 2 meses, no tempo que puderon os técnicos elaborar o traballo, porque aquí parece que, non sei, traedes todo vosotros e en realidade non, toda a documentación que ven a pleno pasa por un
por un departamento técnico e no tempo en que puido informar, fíxose. E que conste que pediuse disculpas á asociación polo erro que houve no rexistro. Por Ribeiro, Nada máis. votamos. Votos a favor? Por unanimidade. Parte de control, dación de conta de resolucións... Ui, perdón. Ai, para. Sí, representante, perdón. Nomeamento do representante na Comisión da Biblioteca do Consello Escolar do CEI Plurilingüe Santa Rita de Galdo. Visto escrito presentado por Carmen Pernas Fraga, directora do CEI Plurilingüe Santa Rita de Galdo, no que se explica que entre as comisións do Consello Escolar do centro se inclúe a Comisión da Biblioteca e tendo en conta que se solicita que se nomee a un representante da Biblioteca Municipal para que forme parte da Comisión da Biblioteca, propoño ao Pleno da Corporación nomear a empregada municipal doña Rita Pernas Vigo como representante da Biblioteca Municipal de Viveiro na Comisión da Biblioteca do Consello Escolar do CEI Plurilingüe Santa Rita de Galdo. E segundo, notificar o presente acordo a doña Rita Pernas Vigo e ao CEI Plurilingüe Santa Rita de Galdo. A favor? Todos, a favor. A favor. Terceira parte, dación de conta de resolucións da alcaldía. Non sei si tedes algo que preguntar ao respecto. Bueno, si hai algún en concreto. Nada. Parte nuestra no. Dación de conta dos membros das comisións e aceptación das dedicacións exclusivas. Si queréis leo todo, pero as dedicacións exclusivas evidentemente aceptamos tanto Vicente como a alcaldesa e logo nas comisións informativas queredes que lea todo, sí? No, por mí no, No, por vale. nosotros no. Bueno, o que teña No, interese, ya. paso yo e digo, vale? Dación de conta de resolución de colocación de concelleiros e concelleiras no salón de plenos, que evidentemente xa estamos sentados tal cual se dispuxo. Preguntei en concreto, ao Bloque Nacionalista Galego, onde se querían sentar. Lóxicamente, pues me dixeron que aí a distribución vai a ser tal cual está neste momento. Terceira parte, vamos a rogos e preguntas. Partido Socialista, Sí, temos dos ruegos. tedes dous rogos, non? Sí, 2 e vamos facer un oral despois. Vale. Alá na campaña electoral das municipais do ano 2019, na visita a Viveiro daquela do presidente da Xunta de Galicia e do Partido Popular de Galicia, señor Núñez Feijóo, indicou que o candidato do Partido Popular en Viveiro, señor Rodríguez Blanco, lle pedira que mellorasen de forma notable e concreta a estrada que une Viveiro coa Meseta, entre Viveiro e Cabreiros. Continuaba Feijóo dicindo: eu comprometo a presentar este ano 2019 o proxecto para a mellora desa estrada. A pesar de dita promesa, o proxecto da mellora da estrada de Euro 540 presentábase 5 anos despois, na primavera do ano 2024. No mes de novembro de 2025 comenzaban parte das obras entre o tramo que une os concellos de Viveiro e Orol, un período de execución dos traballos de 24 meses ata finales do 26. Logo casi de 6 meses, sen ver unha soa máquina traballando en dito treito, tan só se viu a corta de árbores e os camións sacando madeira en varios tramos, as liñas pintadas de amarelo, tal como anunciaba outro día a Voz de Galicia, pero sen visos de comenzar os desmontes pertinentes para continuar as citadas obras tan demandadas e necesarias sen que se produxera ningún movimento de terras. Era por elo, ante este feito, rogamos á alcaldesa de que nos informe sobre a situación de ditas obras e as datas previstas para empezar ditas obras tan necesarias para os miles de vehículos que transmiten diariamente por dita estrada e pola seguridade vial. Gracias. Contesta el teniente alcalde. Sí, Suso. Como ben decías, as obras empezaron polos traballos previos, porque me informei, porque realmente é unha competencia da Xunta e non é unha competencia do Concello, como ben sabes.
As obras empezaron con traballos previos de corta e da saca da madeira, que se alargou bastante porque era unha cantidad importante, ao parecer, de madeira que tiveron que retirar. E posteriormente se fixeron algún estudio de replanteo, me parece, e é unha dinámica habitual das empresas de construcción que nos meses onde o tempo é peor, a programación de obras é mínima. Cargando máis facendo un plan máis fuerte de carga de traballo nos meses de verano, de primavera e verano. A dinámica das empresas. Se podo... Sí. Bueno, estou de acordo. De feito, lóxicamente, cando se licita unha obra, hai un calendario de execución. Un cronograma. O que pasa que eu que efectivamente, desde que se veu parar os camións retirando o que é a maleza e máis a madeira, pois a verdade é que todos nos preguntamos, non? Cada vez que vas para Lugo, ou cada vez que ves de Lugo, dice, pero que pasa aquí? Está isto a parar. E por outro lado, efectivamente, tal como dixen na miña exposición de motivos, pois no ano 2019 a Xunta aseguraba de que había fondos para acometer a mellora de Helio 540, hai un propio documento con todos os membretes da Xunta de Galicia que afirmaba, en este caso, o delegado da Xunta naquel momento, o señor Balseiro, que había 75 millóns de euros destinado a obras e infraestructuras e que cabía esa obra. Entón, por eso, as obras todas son benvidas, perdón. Pero, digo, efectivamente, xa que se empezou, pois, polo menos que se remate o antes posible. Gracias. Non máis. A ver, os traballos van a empezar antes de que remate a obra de Celeiro. A obra de Celeiro quedou sin concluir, que iba a acabar en febreiro. Esta vai iniciarse antes de que acabe aquel. Que ven, a obra de Celeiro co Helio 540. Vamos, as dúdas de cando vai empezar. A de Celeiro vamos a acabar rápido e a outra vai empezar antes de que termine de Celeiro, vai empezar o Fuerte a Carretera. Podo dicir algo por alusións ou non? Alusións. Sí. Pero esa obra de Celeiro. É que por iso digo que non sei que ven a obra de Celeiro que é Helio 540. Pero, Non a sei ver, que ven. Suso, pero... Pero é unha idea de presa que está. Non sei que ven. Sei, de verdad. Igual estou confundido, pero bueno. Xa lle contestarei. Segundo rogo. Perfecto. Un momentiño, por favor. Segundo rogo. Vale. Un momento, que tiña varios papeles. Teño eu aquí, Non temos presa. En datas recentes desembarcaron no noso Concello varios conselleiros, así como outros cargos da Xunta de Galicia para tratar temas do noso municipio. Unha delas, no Muelle Vello de Viveiro, para tratar de arranxar unha bella demanda, estando tan só presentes membros do Partido Popular e do Grupo por Viveiro, e non o resto dos grupos municipais. No anterior goberno municipal, a portavoz do Partido Popular e actual alcaldesa, tras a moción de censura do pasado día 7 de marzo, cando estaba na oposición, sempre participaba nas reunións que se mantiñan con algún cargo da Administración Autonómica. E por elo, ante estes feitos, rogamos á alcaldesa de que, cando se trate de temas importantes para a cidade, faga partícipe na reunión a todos os grupos que conforman a Corporación Municipal. Gracias. Bueno, a ver. Estás facendo referencia a cando se celebraba algunha reunión na delegación ali de pesca, non? Porque non é por nada, pero eu era a directora territorial. Se me botan da miña casa, mal vamos. Vale. Podo dar. Sí, claro, ten un minuto. Normal, se a reunión a fan na súa casa, o normal é que usted estea na súa casa. Normal. Pero o que non é normal é que as reunións foran na súa casa. Iso sí que non é normal. Porque cando había unha reunión concertada entre o Concello de Viveiro, o equipo de goberno que había naquel momento, e outra administración, o normal é que se fixera no Concello de Viveiro, non na delegación da Xunta. Agora, que agora veñen aquí, polo que se ve, e me parece moi ben, xa teñen que vir antes, non digo máis nada, gracias. Para que vea que tengo capacidade de convocatoria. Vale. Tanto cuando era un cargo de la Xunta, yo era Xunta, y vienen a casa de la Xunta, porque son miembros de la Xunta. Y ahora que soy alcaldesa, vienen al Concello, los miembros de la Xunta, y el Concello va a Santiago, a la Xunta de Galicia, a pedir, a exigir y a buscar cosas que vengan y reviertan en el Concello de Viveiro. De todas formas, no entiendo tampoco ahora tanta prisa para asistir a esas reuniones. Y es más, es que cuando venían los conselleiros, en la última reunión que vino el consellero de Educación, si no recuerdo mal, la señora alcaldesa no estaba.
en tantas otras. O sea, y ahora de repente, cuando están en la oposición, es cuando quieren ir corriendo junto de los consejeros. Lo acabo de entenderlo, ¿eh? Lo acabo de entender. Vostede sabe que estuve eu nesa reunión, verdad? No tiene la Non palabra. estaba a alcaldesa, pero estaba eu, verdad? Ou non? Eso, Non estaba eu o 31 de xaneiro, non estaba eu. eso es lo raro. Y luego pasó lo que pasó. Ah, bueno, Lo dejó tirado. claro. Non sei. Tiña non sei se ahora o comento. Después el ruego oral, ¿no? Mariluz. Sí. Bloque Nacionalista Gallego. Sí, pois traemos un rogo sobre a Praza de Bastos. E, bueno, malia que se dixo que non facíamos nada e esas cousas e por eso nos tuvaron que chimpar, pois resulta que sí que traballamos. O mostra é o que traemos aquí hoxe logo, que deixamos traballo feito sobre a Praza de Bastos, a mesa puesta para o actual goberno municipal. Entre ese traballo inclúese un estudo sobre os usos e a situación do mercado, que quedou feita tamén a redacción dos pregos para licitar os postos, e quedou feito tamén un anteproxecto para a reforma integral do edificio, que ademais é unha pasada, e ademais ten o beneplácito e gustou moito ao director xeral, que sí, tive a oportunidade de falar con el e non só ali en Celeiro, onde vostede apareceu así como da nada, como se xa fora alcaldesa en espírito, non. Foi en San Caetano, en Compostela, nunha reunión de traballo. Ali tiven ademais a oportunidade de pedirlle que por favor subvencionara o IVA da convocatoria de mercados excelentes. E resulta que sí que me escoitou. O director escoitoume e nesta convocatoria que está aberta ata o 14 de abril, pois sí, xa pode ser subvencionable. É dicir, había boa relación co director xeral, traballouse ben, ademais co recoñecemento do director, ademais sabíamos tamén como queríamos financiar ese proxecto de reforma costeado nun 1.000.000 de euros, pero de repente chegaron vostedes cos seus socios arrasando con todo e así quedou o tema. Entón, o que rogamos coñecer hoxe é se se vai aproveitar ese traballo que quedou feito, se vai ter unha continuidade ou non, se se vai solicitar a subvención que está aberta agora a convocatoria ou non a necesitamos porque ao mellor... Disculpe, un ruego es solamente la lectura del ruego, ¿eh? Ah, vale, pero entonces leo, mire. Bueno, según el ROM, Disculpe. digo yo, porque si nos va a echar aquí el rollo de 15 minutos... No, que teño, ainda me queda un minuto. Pero non hai problema que leo. Rogamos que se seguintes puntos, se se vai aproveitar o estudo realizado sobre os usos do mercado, se se vai executar a reforma integral do edificio segundo o anteproxecto, se se vai solicitar a subvención de mercados excelentes para mellorar a Praza de Bastos e se se vai proceder a licitar de novo os postos baleiros da praza. Grazas. Ben. E sobraronme 30 segundos, 36. Pero, bueno, o rogo se leo despois se genera un pequeno debate, pero, bueno, é igual. Nós, como ben sabes, sempre reclamamos a reforma da Praza de Bastos. Insisto, levamos no programa electoral, penso que cando se presentou, que nós trouxemos unha moción para instar a pedir a subvención, nós sempre fomos en consonancia con todo eso que estás a decir. Eu non sabía que foras a falar co director xeral, ni sabía que pediras que quitar o IVA, eso todo acabo de enterar agora, me parece correcto, e che dou enhorabuena por eso. É unha pena que, aparte disso, non falaras cos placeros. Sí, cos placeros, cos de Viveiro, cos que levan ali toda a vida, que eso os conocemos todos. A percepción deles, que si falache con eles, é que ese proxecto tan maravilloso, que non digo que non enseña, eu leín a memoria, o traballo parece un bo traballo, parece que a empresa elexida é correcto, unha empresa que fai un bo traballo, non poño en duda, pero é importante implicar os placeros. Tú si conoces ese, que seguro que conoces mellor que a min ainda, porque lle botarías moitas horas ao estudio. Eu intentei participar activamente no que me invitache, nun grupo de opinión de compradores, que non vin como político, vin como comprador, pero son usuario da Praza de Bastos. Recordarás que houve aquí un debate bastante interesante de como vían os compradores a Praza de Bastos. As conclusións as que se chega nese estudio é potenciar o peixe. Isto vai generar unha dinámica de discusión en Viveiro, porque eu falo con moita xente desto e hai xente que sí, que o ve claro que realmente a calidade do peixe que se vende na Praza Bastos de Viveiro é Champions League, é unha pasada. Seguramente non seamos conscientes da calidad que se pode comprar en Viveiro en referencia a outros sitios, non?
pero moita xente demanda que haya máis usos, que seña máis diversa a oferta de produtos na Praza de Abastos, e o estudio enfoca máis a especialización, como ti ben sabes. Entonces, a nosa intención, por suposto, é pedimos axuda solamente para a parte de estudio, porque fixemos unha valoración, nós cando chegamos despois non teña a mesma visión que a ti, nós non entramos como tropas al abordaje en el ayuntamiento, non, eu non teño esa visión, tutela, eu teño outra distinta, non? Pero chegamos, é certo, con un concello parado polo tema da moción de censura que provocou un parón administrativo normal de 3 semanas, e a primeira semana foi bastante caótica para poder empezar a funcionar con todos os trámites administrativos. ¿No? Entonces, tomei eu personalmente a decisión, falando ca empresa, de pedir só o proxecto. Por que pedín só o proxecto e non a obra? Porque non había plazo para executarlo. Non había plazo material para redactar o proxecto, sacar a licitación, porque nos íbamos a finales de outubro para licitar a obra. E había que ejecutalo antes de finales de noviembre. Non había tempo material de ejecutar a primeira anualidade. Entón, vamos pedir a subvención para o proxecto, se vai redactar o proxecto e de cara ao ano que ven se volverá a pedir para cometer a segunda fase de obra máis importante. Solo una cuestión que no entendí muy bien, lo del espíritu. Digo, porque non estaba convidada, foi unha reunión que solicitou o goberno. Pero en dónde? Cambiouse a ubicación. Que no sé Era unha reunión co director xeral de Comercio que solicitamos dentro do goberno e cambiousenos, iba a ser no Concello, pero cambiousenos a que fora na Consellería. Non me está correndo o tempo, non, Mariña? No te preocupes, te doy el tiempo para el espíritu. Es que me dejaste trastocada con lo del espíritu. Cambiousenos a... De espíritu. Sí. Cambiousenos a reunión, sorprendentemente, dun día para outro, que ia ser na Consellería en Celeiro. E, evidentemente, pois acudimos ali. Vale. Alcaldesa en espírito, digo, porque vostede, que eu saiba, non estaba convocada a esa reunión. Que non houve inconveniente porque estivera, pero no momento que está vostede, entón, habería que avisar tamén ao resto da corporación. Nada máis. Bueno, a lo mejor Era es que usted unha puntualización. Igual, y ahora voy a hablar yo, igual es que usted no sabía que yo estaba convocada. Pero vale, es más. a reunión no es convocámosla nós. Pero estoy hablando yo. Usted ya ha hablado. Vale, ya habló, ¿no? Sí. Vale. ¿Quién le dijo que yo no estaba convocada? ¿Ha convocado usted esa reunión? No la convocó usted, la convocó el director general de Comercio. Y voy a asistir a esa y a cuantas reuniones tenga que asistir. Es más, es que ustedes a veces confunden cuando era portavoz y cuando yo era miembro de la Junta, porque yo asistía a muchas reuniones y en una de ellas estaba Jesús Suso con Portos de Galicia y yo había ido, estaba de jefa territorial y me mandaron porque eran Viveiro y está Suso y lo puede decir en nombre del delegado de la Junta de Galicia, que voy a muchísimas reuniones y a muchos sitios en nombre del delegado de la Junta de Galicia. Es decir, que yo no sea del ramo no quiere decir que yo no esté invitada. No voy a donde no me invitan, no voy. Le quede a usted claro, yo no hago como otros. Sí, vale. Sí, nada, non hai máis que mirar a hemeroteca, logo saímos anunciando que solicitábamos unha reunión e tuvémola días despois, cando nos chegou a data. E sí que me gustaría que se rectificara o crono, porque son 2 minutos para réplicas dos rogos, según o regulamento. No, Respecto no. Bueno, pois entón témolo mal aquí, esperamos que... A ver, que estou consumindo. Respecto á especialización, de peixe foi o resultado que saleu do estudo de mercado que o director sí que tamén coincide en que o peixe que se vende aquí en Viveiro non hai praza de abastos por todo o país adiante que teña a calidade que ten a praza de Viveiro. Comprendo perfectamente e empatizo totalmente cos comerciantes. E pasei moito por ali, falaron moito comigo e estuveron aquí tamén neste concello, pero entendo a preocupación deles, porque eles o que necesitan é unha praza dinamizada xa. Pero iso, claro, non podemos facelo. E para dinamizar a praza, tal como está, que está quedando deserta seguido, o que hai que facer é reformala. E para reformala, sí que había a maneira, porque nós tiñámola e se iba a executar de maneira bianual, no 25 e no 26. E agora vamos con outro ano de retraso
Perdido. Perdido. Sí, e aínda se vai perder outro máis. E verémoslo co tempo. Los plazos son los plazos. Un segundo, un segundo. Los plazos son los plazos. Estaba Las feito. subvenciones, hablo yo ahora mismo, me toca a mí, estoy en la palabra, ¿no? Las subvenciones salen cuando salen las subvenciones. Ahora mismo estamos pendientes de que salga esta segunda. Ustedes han solicitado el diagnóstico a instancias del Partido Popular, que fue lo primero que hizo, tan pronto llegó a esta corporación, revitalizar la Plaza de Abastos, que solicitaran, instamos a que solicitaran lo de mercados excelentes, está ahí la hemeroteca, como usted dice, ¿vale? Y ahora saldrá la resolución de lo segundo, que es para hacer el proyecto. Y la tercera fase, que será para el año que viene, ¿vale? Será para hacer la obra. Hay que solicitar la subvención para hacer la obra. Yo llevo 20 días aquí. Si ustedes no lo han pedido antes, es porque no han querido. Lógicamente los plazos son los plazos. Si no lo han hecho, a mí me han heredado, me han dejado eso en herencia. En todo caso, Saleu a convocatoria despois de si que no, entraran no no goberno. tiene la palabra, haga el favor de Perdón, respetar perdón. a los demás. No le perdono. No le perdono. Y gracias a ustedes, efectivamente, vamos a tener que modificar los pliegos, porque gracias a ustedes vamos a poder comprar una merluza y un calzoncillo. ¿Vale? A ver, Iria, seamos realistas. Si pedir, No, yo soy la alcaldesa y puedo hablar después de cada réplica. No, non podo responder. No. Non. tienes un minuto. Un minuto. Poder utilizar, con el permiso de Miriam, voy a utilizar este minuto. Os plazos, Iria. Se sacamos ahora o proxecto, hai que redactar o proxecto. Hai que redactar o proxecto porque, insisto, os placeros non conocen o proxecto. Dito por eles. Si sales de aquí, o mañá falas con eles e me dices, sí, pero bueno, eles non hai que facer un traballo previo, insisto, de que eles participen activamente e opinen sobre o proxecto. É moi importante que eles estén convencidos. Había que redactar o proxecto, había que sacar os pliegos e había que licitar a obra. Estamos falando despois do Brao, non hai tempo material, os plazos son os que son na administración. E, cando queiras, podemos facer unha reunión a empresa que asesorou e se pode explicar ela tamén. Isto é falado con eles tamén. Non é que nós torpedemos o teu traballo, para nada. Empecé dicindo que reconocía que a empresa estaba ben elixida e que o traballo de diagnose estaba ben feito. Pero hai outro traballo que vosotros non fixedes ben. Hai unha parte que eu penso que esa parte de comunicación cos procesos non foi correcta. É a miña opinión. E como eu tomo a decisión, neste caso, porque estou gobernando, me podo equivocar e me pasará a factura nas urnas, como si pasa o que tú dis, eu asumo todo eso. Pero por responsabilidade non saquei a licitación a parte de obra. A parte, bueno, había que conseguir o financiamento. Sí, por certo, o financiamento sí que é importante para pedir as subvencións, verdad? Todos lo sabemos. Sobre todo cando nos deixan casi 1 millón de euros de facturas sobre a mesa para poder traballar e pedir as subvencións. Segundo rogo do Bloque Nacionalista Galego. Ben, eu antes de continuar, gustaríame que, por favor, a secretaria dese constancia do que pon o Regulamento Orgánico Municipal, porque no apartado E dice: se solicitas algún grupo, procederás a unha segunda quenda. Nesta quenda, cada grupo poderá intervir ata un máximo de 2 minutos, que foi o que estivo no cronómetro durante todo este tempo. O minuto é únicamente de réplica. Sí, pero iso hai no que facer antes de comezar o debate. Fai o segundo rogo ou non? Sí, e vou querer réplica. Pois veña. Ben, o pasado 23 de abril, como tenente da alcaldesa responsable da área de medio ambiente, diriximos unha carta á conselleira Ángeles Vázquez Mejuto para trasladarlle a urxente necesidade de actuacións no Souto da Retorta, espazo declarado monumento natural, para informar da falta de desbroce, mal estado das árbores, mal estado dos camiños, a limpeza do río e tamén o mal estado do mobiliario. Posteriormente, o 26 de xuño de 2024, solicita reunión a directora xeral de Medio Natural que acudiu ao Concello para informar do inicio das actividades de mantemento no Souto, que incluían cortas en altura, novas plantacións de árbores autóctonas a cargo da empresa Traxa. Desde entón,
A zona permanece pechada e, a pesar de que na oficina de turismo se informa correctamente de que o Souto está pechado, seguen chegando visitantes e excursións. Por este motivo, rogamos que se nos informe sobre o estado actual das actuacións, a posible data de finalización e que se reforcen os medios para garantir que non accedan visitantes mentre os traballos seguen en marcha, evitando así riscos innecesarios. E pedimos tamén a axilidade na finalización das actuacións, tendo en conta que leva pechado prácticamente un ano. Pois terei que preguntarlle á directora xeral de Medio Natural. Vale, pois cando teña vostede a resposta por parte da directora xeral de como van as obras, pois gustaríame que dera constancia do que lle trasladan. Sin problema ningún, pero esa reunión non estaba eu tampouco, esa que tiveches con ela, eu estaba na oposición e tampouco estiven convidada. Claro que era unha reunión co equipo de goberno, non co portavoz. Claro, Gracias. pedimos por o que pedimos, non? Seguinte rogo. O terceiro rogo está relacionado coa empresa de servizos enerxéticos. No marco do proceso de mellora da eficiencia do alumeado público como anterior concelleira de obras, realizouse unha auditoría das instalacións exteriores e edificios municipais como paso previo a unha nova modalidade de contrato que mellorará os custes enerxéticos do Concello. Como parte deste proceso, iniciouse o procedimento de contratación dunha empresa de servizos enerxéticos que asumirá a xestión do alumeado exterior e alumeado e calefacción en instalacións municipais investindo na súa modernización. O último paso foi a solicitude a 5 empresas para que remitisen a estrutura de costes, por tanto, rogamos que se nos informe do estado actual deste procedimento e das previsións para que estea listo para a súa remisión ao Departamento de Contratación a fin de que poida ser levado á mesa de contratación canto antes. Teniente alcalde. A ver, nós tamén heredamos a xestión da empresa de servicios enerxéticos que vos iniciastes. Estamos falando dun contrato que, se sale segundo previsto, estamos falando dun contrato de 21 millóns de euros. Penso que podemos botar unha pensada antes de sacarlo deprisa e corriendo, porque non temos, igual que outro, sí que era un tema consensuado entre todos os grupos e estamos falando dunha inversión que, entre pitos e faltas, ao final vai rodar 1 millón de euros. Estamos falando de 21 millóns de euros. Está claro que temos un problema que é energía. O coste energético do Concello hai que darlle unha volta para solucionarlo e buscar unha alternativa viable para o Concello. A parte de iluminación, todas as opinións que consultamos unanimemente dicen que é unha opción interesante, unha opción que se amortiza a inversión nun plazo de máis ou menos 5 anos e que é fácil que seña interesante para o Concello. Os edificios, temos un problema. Temos 2 arquitectos, 2 aparejadores no Concello e ningún ingeniero. E a valoración técnica é unha valoración compleja. Estamos a falar dunhas inversións de moitos cartos, millonarias, e sin un técnico do Concello que poida valorar como está feito esa valoración. Claro, podemos fiarnos da empresa que fixo os pliegos como dogma de fe. É unha posibilidade. Poño que, vindo de Carballo, que é cuna da civilización occidental, según vostede, pois o que puxeron ali vai toda a misa e podemos sacar a pliegos e adelante. Pero nós vamos a facer máis consultas, vamos a estudiar mellor ese tema e queremos facer partícipes a todos os grupos cando se adopte unha vía para licitar, ter o máximo consenso posible, porque vai comprometer ao Concello de Viveiro, se vai na línea do que iniciou a súa consellería, vamos a falar dun contrato de 15 anos. Igual xa non estamos ningún de nós como concelleiros, pero o pobo de Viveiro vai ter que pagar as facturas que se deben en ese contrato. Entonces, creo que é moi necesario ter o máximo consenso posible. Gracias. Pido, por favor, unha réplica de 2 minutos. Xa pedín antes, cando empecé os rogos. Non, nos rogos non hai réplica, é nas mocións, non nos rogos. Hai que ler o ron, Dache no rogo antes que dichela, no rogo da Sotorretor. Claro. A ver, que Pero de todas formas, fala, Miriam, non teño problema. Queres falar? É que non hai de todas Fala, formas, pero- é que o dice o artigo do regulamento do artigo 26. Non hai de todas formas. Hai- Todo o tempo que tivemos plenos en este momento sempre houve unha réplica de 2 minutos. Ben. En primeiro lugar, cos edificios non ten por que haber problema, ten que ser interesante para o Concello, non para as empresas.
A valoración técnica está contemplada dentro da proposta de gasto e vai a facer a empresa que fixo os pregos, que é unha empresa referente no sector. Por favor, consultadeo. E iso é o que ten que primar, é referente. E por outra parte, claro, é doado decir que vamos a tardar moito máis e que vamos a consultar moito máis, pero é que hai que tomar unha decisión, porque para o 25, para o 26, perdón, ten que estar lista. E non vai a pasar que nos ocurra como o de antes e que ferozmente criticaron que non tiñamos resolta unha previsión para o ano 26 e estamos a marzo. E sabemos que a burocracia non é sinxela e pagamos esas facturas, pagámolas todas as veciñas e veciños. Grazas. E teño un rogo oral tamén. Van 3. Xa, claro. Hai 3 rogos e un rogo oral. Non, non, son 3, incluído o rogo oral. Son 3 e un rogo oral. Por favor, señora secretaria. Son 3, incluído o rogo oral. Madre mía. No, a verdad que no. Bernardo, tes algún? Non. María, rogo oral. Dende o Goberno Municipal deuse publicidade nas redes sociais do Concello e a través de outros medios de comunicación o que se viña facendo anteriormente polo Goberno saínte da apertura dos servicios públicos, enténdase WC, en varios puntos do municipio, neste caso pola celebración do Día das Tortillas o pasado domingo día 6, onde moitos grupos de persoas e tamén pandillas adoitan celebrar dito en espacios abertos, como poden ser praias, parques, áreas de recreo, etc. Por parte de varias persoas, fixéronnos chegar a noticia de que no caso dos servicios da Praia da Area estiveron pechados. E por elo, rogamos á alcaldesa nos indique de que se tiña constancia dese feito e cal foi a razón polo que non estiveron abertos. Gracias. Pois non, non tiña constancia dese feito, pero preguntarei. Gracias. Isto. Non, Falta. teño un rogo oral, por favor. Non, está Mariluz. Son 3 rogos ou preguntas, incluído o rogo oral ou non. Bueno. É que o pon o regulamento. Eu? E cando estaba na oposición tamén os consumían. 3 rogos e un rogo oral. Non, non, No, sí, uno. Ai, de No. verdad. non, No, nunca. non. Da igual, pregunta o que queiras, veña. No, non dá igual. Recolle o regulamento orgánico municipal que hai a posibilidade de presentar 3 rogos e a maiores un rogo oral. Donde o pon? Ben, miren. Busco. No, busco con educación, de acordo, e en todo caso a alcaldía deberá ter coñecemento do regulamento. De verdad. Claro que acaba de decir. Es que de verdad. Ay. Con un máximo de 3 rogos ou preguntas. Cada grupo poderá presentar como máximo un máximo de 3 rogos ou preguntas. Eso é o que pon. Efectivamente. Foi sempre así. Hai 2 anos que estou aquí de concelleira Non foi sempre así. E a e sempre continuación, foi así. a continuación, no remate do artigo 24, dice: cada grupo só poderá expor un máximo de un rogo ou pregunta oral de forma acumulativa. Claro, Son acumulativos os escritos. incluído, pero como máximo Por pode favor. facer 3. Ti podes facer 2 escritos e logo un oral. Por favor, van de forma acumulativa Bueno, mira, os escritos acabouse. entre sí. Mariluz, miras aí, por favor. Ya está. Ahora sí, mira ben, Teño aí aquí impreso, Mariluz Cario. Sí.
Sí. Entón, o apartado é... Exacto. Ai, non. Sabido. Ben, Tira, Miriam. pode proceder ao oral. Tira, Miriam. Dixen. Grazas. Ben, pois hoxe a señora alcaldesa botou culpa aos técnicos por non saber a lei e como non saber como denominar os postos da Policía Local. No pasado pleno, a señora alcaldesa xustificou non prestar a megafonía á plataforma da Sanidade da Mariña para a manifestación do pasado 23 de abril, culpando a voceira do BNG, aquí presente, por realizar un modelo de solicitude que facilita, ademais, a xestión dos préstamos, e coñecimos esta semana tamén que a resposta foi a mesma para retirar a pancarta en apoio á causa palestina que estaba colocada na fachada do conservatorio. La culpa es de Miriam, que hizo unha ordenanza que prohíbe pancartas. Supoñemos se referirá á ordenanza de convivencia, limpeza e residuos que vostede, como portavoz do Partido Popular, votou a favor tamén, porque é necesaria para poder ter un viveiro máis limpo e ordenado. Nese artigo 16 da ordenanza de convivencia, limpeza e residuos fala de elementos publicitarios e asimila no artigo 1 de cartéis o que serían as pancartas. E dice, prohíbese fixar cartéis ou adhesivos publicitarios, salvo en lugares e nas condicións previamente sinalados polo Concello. Polo tanto, esa pancarta que estaba colocada no conservatorio tiña autorización do anterior equipo de goberno, polo que o que lle rogamos é que, en primeiro lugar, se lea ben a ordenanza, e, en segundo lugar, que deixe de botarme a min a culpa dos seus actos. E se vai a decir que non é certo que dixo eso, hai persoas no pleno que poden aseguralo. Polo tanto, si pode dar ás persoas que están dentro dese colectivo, que están facendo actividades a favor da causa palestina, creo que merecen unha explicación de por que se retirou esa pancarta. Porque, dende logo, non é porque Miriam fixera unha ordenanza que proíbe colocar pancartas, porque sempre hai a excepción de que o permita a alcaldía e nese caso colocouse con ese consentimento. Contestaremos en el próximo pleno. Quedade sin explicación.